defender os dereitos de todas, e lle pide 2 anos e medio de cadea por protestar, como estábamos outras persoas ali, por o desgrandimento de cartos públicos. Referido a la iniciativa, bueno, os rasgos xerais esta iniciativa, a verdade é que ben poderían encargarse calquer mes e lugar, a pesar de estar tramitada no ano 2013, porque desgraciadamente a sanidade pública por doquier dista moito pois, dunha situación que sexa mínimamente aceptable. Supoño que agora que empeza a precampaña, pois traeránse iniciativas deste tipo ao pleno e ás comisións, como xa comentou a voceira do Lega, que no caso do goberno están mesmo pedindo licencias de obras de centros que entendemos non van facer como fixeron ata o de agora. E que todos os servizos sanitarios en xeral de toda a comunidade sufren esas inaceptables condicións derivadas pois, do mesmo, das mesmas orixes, do recorte de persoal, do recorte de recursos materiais e das privatizacións. No caso de Ourense, os incumplimentos políticos por parte do Partido Popular levan sendo materia de debate, desgraciadamente, nesta Cámara e derivaron pois, nunha situación actual que dista, como dicía ao principio, bastante de ser mínimamente aceptable. Centros de saúde comprometidos metidos e non construídos, dende AGE, tamén dende o resto da oposición, presentaronse emendas aos orzamentos nestes 3 exercicios de legislatura, emendas como as que, bueno, absolutamente todas como o resto, foron rexeitadas por parte do Partido Popular. Unha emenda de 1,45 millóns de euros para o Centro de Atención Primaria de Ourense para ampliar ese proposto que foi rexeitada, emenda para a construcción do Centro de Saúde de Rivadavia, 2 millóns de euros, foi rexeitada, emenda de 1,5 millóns de euros para construir o Centro de Saúde do 21 en Ourense, foi rexeitada, eso en 2015, pero que as vimos presentando dende que estamos aquí, nin os 66, nin os 15, non levan construídos ningún dos centros de saúde comprometidos e prometidos polo Partido Popular, centros de saúde que obviamente son necesarios. Eso agora, cando corremos xa o risco de perder eses fondos europeos, dos que presumían esta mañá, por exemplo, só agora, por suposto, ademais, en pleno ciclo electoral, licitan as obras. Unhas obras que, evidentemente, xa tiñan que estar rematadas, pois fai polo menos un par de anos, porque voltamos unha vez máis a repetir que estamos falando, a maior parte destes obras vanse realizar con fondos europeos, neste caso, fondos FEDER 2007-2013, que hai que consumilos ou executalos antes de que remate este ano 2015. Isto xa é a prórroga. E o caso do Couto, que o segundo proxecto redactado por Cofelín, vai ter unha duración de obras de 14 meses e segundo os pliegos de cláusulas administrativas particulares vai ter unha duración de 17 meses o prazo de execución. En todo caso, prazos moi superiores ao que queda de ano 2015, que quedan 10 meses, igual que pasa pois, con o tema do Hospital de Ousanés, tal como denunción AGE durante todo o pasado ano e no resto de centros pois, dependentes destes fondos. Non estaría de máis que hoxe aquí, pois, tamén o Partido Popular aproveitase para explicar como vai facer para cumplir con estes prazos. Se é que van a facer a construcción a todo correr pois, para consumir estes fondos antes de rematar 2015 e logo non sabemos que vai acontecer co resto do financiamento destas obras ou que plan teñen pensado. Certo é que para un centro de saúde poden rematalo con máis facilidade, pero non sabemos que vai acontecer, por exemplo, co Hospital de Ourense, que tamén depende de eses fondos e que se denunciamos aquí no pleno as condicións nas que administrativas, as dificultades e incluso a paralización dese contrato, deses 2 contratos que se vincularon por parte do Partido Popular. Eu denuncié tamén en xuño que quedaba pendiente outro contrato que se fixaba neses pliegos de cláusulas administrativas que eran 17 millóns de euros de xestión e explotación de aparcadoiro, cafetería e espazos comerciales. Non estaría de máis tamén o que o Partido Popular explicase que pasou con este contrato. E ademais de todo isto, temos evidentemente o que xa se mencionou aquí, os recortes de persoal, os colapsos nas urxencias, a non cobertura de baixas, todo iso que xa temos debatido durante os últimos meses e que evidentemente tamén na sanidade pública do Ourense está facendo fenda e está facendo que o deterioro se xa claramente para en este sentido, imos apoiar a proposición non de ley. Moitas gracias.